Bueno, son Manuela Ures, profesora de IES Eduardo Pondal de Ponteceso, e vamos a rematar coa pregunta 4 o bloque de estadística, o bloque de álgebra, xa se fixo nun vídeo anterior, e o bloque de estadística que ten dúas opcións, 4.1 e 4.2, na cal os estudantes teñen que elixir unha das opcións. O 4.1 é un exercicio de propiedades da probabilidade e dime que sean a B dous sucesos onde a probabilidade A é un medio, a probabilidade B é un tercio e a probabilidade A unión B é 3/4. E dime que xustifique se os sucesos A e B son independientes. Dous sucesos A e B son independientes si e só si a probabilidade de A intersecado con B é o produto das probabilidades, a probabilidade A pola probabilidade B. Co cal, teño no exercicio que a probabilidade de unión B é a probabilidade A máis a probabilidade B menos a probabilidade A intersecado con B. Sustituyo e calculo que a probabilidade A intersecado con B é un medio máis un tercio menos 3/4. E facendo as contas, iso é un 12avo. E a probabilidade A pola probabilidade B é un medio por un tercio, e iso é un sexto, co cal vese claramente que son distintos e podemos dicir que A e B non son independientes. En canto á opción 4.2 é un problema de probabilidades. Dime que un estudo releva que o 40% dos automóbiles novos matriculados en Galicia no último ano son propulsados por un motor con tecnología híbrida. Se nun control son inspeccionados 5 automóbiles novos, calcula a probabilidade que entre os 5 automóbiles, máis de 3 contén un motor con tecnología híbrida. É un problema dunha binomial. Entón, X, vamos a chamar os coches con motores híbridos. N, dime que pasan 5 coches. E P, que é a probabilidade de éxito, a probabilidade de que haxa son propulsados por un motor de tecnoloxía híbrida é 0,4. Con cal podemos dicir que Q é 0,6. A probabilidade de que X é igual a K nunha binomial, é dicir, X pertence a unha binomial 5, 0,4. É N sobre K por P elevado a K por Q elevado a N menos K. Co cal, pídeme cal é a probabilidade de que entre os 5 automóviles máis de 3, é dicir, a probabilidade de que X sea maior que 3. É dicir, a probabilidade que teña, acordados que a binomial é unha distribución discreta que vai punto a punto. Entón, que X sea maior que 3, máis de 3 contén un motor de tecnoloxía híbrida, son que se X igual a 4 e X igual a 5. Aplicamos a fórmula antes dito da probabilidade da binomial e quedanos 5 sobre 4, 0,4 elevado a 4, P elevado a K, Q queda 0,6 elevado a P menos K, é dicir, elevado a 1, e 5 sobre 5 por 0,4 elevado a 5. E acordádevos con un número factorial, 5 factorial, partido por 4 factorial por 1 factorial, neste caso é 5, co cal sustituímos e as cuentas na calculadora nos darían 0,768 máis 0,01024, é dicir, un total de 0,08704, é dicir, que me pedía cal era a probabilidade. Pois a probabilidade é de 0,08704, é dicir, unha probabilidade bastante pequena. E con isto rematamos o examen de matemáticas aplicadas ás ciencias sociais.